O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, afirmou hoxe durante a inauguración e posta en marcha dos tres primeiros treitos da A54 que esta nova infraestructura conectará Lugo co eixo atlántico e co centro de Galicia cara a consecución dun territorio unido e vertebrado. Por lo tanto, que esta autovía está garantida a súa finalización. Hoxe 23 kilómetros, a finales de ano, atapalas 42 kilómetros en obras xa os últimos tramos para a chegada a Bacolla e os tramos que quedan, dous tramos que quedan no medio, pois se licitarán neste ano 15 e se é posible se adxudicarán e empezarán no ano 15. Por tanto, estou, pois, lóxicamente contento de poder confirmar que Lugo queda unido por unha malla de autovías ao eixo atlántico, que era un dos compromisos que tiñamos nesta difícil legislatura. Feijóo lembrou que en 2015 Lugo é a provincia galega a que os orzamentos da Xunta destinan un maior investimento per cápita co obxectivo de impulsar os grandes proxectos de mellora da mobilidade e dinamización da economía. Feijóo avanzou que tamén neste mesmo ano a Xunta espera culminar conexións como a vía de alta capacidade entre Sarria e Monforte, que completa o eixe que xa presta servizo dende Lugo, ou a conexión entre Celeiro e San Cibrao.